Ben, nova xornada na Feira de Oportunidades de Chantada. Estas horas, última hora da tarde, pechando xa todo, o comercio aproveitando as últimas oportunidades e a clientela vindo a comprar as últimas gangas. Lembramos que aquí tamén está representada unha boa parte dos produtos artesanais da zona. E imos vendo un pouquiño pois como lle foi a feira, a industria e o comercio de Chantada. Topámonos aquí con unha tenda de roupa e calzado, de moda de home. Como foi a feira, Roberto? Bueno, pues no, aparte de o temporal que nos caeu, non nos podemos queixar, a verdad. Bueno, a xente aquí está refuxiada, entonces... Sí, a verdad que as expectativas que tiñamos, bueno, que de mal tempo, que era que iba a ser moi mala, pero claro, é o que dices ti, a xente cando chove, o que fai é que se mete donde non chove na carpa, e a verdad que moi ben. O sea, non nos podemos, bueno, eu polo menos non me podo queixar. É dicir, visitan, pero afroxan o peto ou non? Bueno, non me podo queixar. Bueno, contábase que fora peor, pero bueno, ao final, tendo en conta o mal tempo que tuvemos, bueno, podíase mellorar, pero está ben. Bueno, aquí atopamos xénero da tempada que se está acabando, rebaixas e tamén cousiñas un poquinho de stock que xa nos sirven para primavera-verán, non? Sí, hai algo de todo, pois hai algo de inverno, algo de primavera e algunhas cousiñas de verao tamén. Bueno, merece a pena vir. Sí, sempre merece a pena vir. Bueno, outra maneira, decía ahora con un compañero teu, de disfrutar a feira, pero tamén se ven os clientes, se coñece a xente. Sí, e falas, sí, tamén é verdade, fasta conocer, moita xente que non sabía onde estabas, pois sabe onde estás. Topámonos aquí a Verónica, que hoxe non te libras de nós, sinto moitísimo. Xerente da Asociación de Comerciantes e Empresarios de Chantada, que nada, non nos podías dar a espalda que non te libras hoxe. Bueno, como foi? Ben, a ver, para o tempo que fixo, eu penso que ben. A verdade, a ver, non é como outros anos que pasan milleiros de persoas, con bon tempo e tal, pero bueno, ben. É o primeiro ano que vimos ca tenda, e bueno, non temos referencias non de outros anos, pero bueno, eu voume contenta, a xente a pesar do tempo animouse, e bueno. Tamén é unha oportunidade os novos negocios como o teu para darse a coñecer, non? Sí, a ver, no meu caso coñéceme máis polo outro traballo, non? Entón o la tenda dime, que fas aí e tal, e digo, bueno, pois ahora hai unha tenda e sí que ven o nome, onde estades? É un escaparate moi bon, ademais, entón, pois bueno. Que compra a xente? Compra de inverno, o que queda de inverno aínda? Si, nós o que trouxemos foron os restos da temporada, e si, compran sobre todo prendas de inverno, de feito, incluso tivemos ahora unha venta de xente que viña un pouco desabrigada, entón viñan e mira un xerseciño, unha chaqueta e tal, pero bueno. Esas compras de última hora, o que se mollou, o que tiña frío, a verdade é que en algún momento era para pensalo, non? Sí, houve varias ventas dese tipo, pero bueno, aproveitan, é unha feira que está consolidada, que os artesáns sobre todo, a ver, queren vir, a xente daqui quere tamén estar, entón, pois bueno, se hai que aumentarase, se hai que traballar máis, traballarase, pero bueno, ben, contentos e bueno, esperamos que todos tivesen un resultado positivo dentro das circunstancias. Somos a cooperativa Caprina Galega, somos de aquí de Chantada e, bueno, solemos ver sempre solemos vir á Festa do Viño cos nosos queixos. Sodes aquí de Chantada? Sí, estamos aquí ao lado, en Mariza, a 3 kilómetros de Chantada. Bueno, contanos que traedes. Pois, verás, temos granxa e facemos queixo. Facemos un pouquiño de queixo curado, despois unhas mezclas que son queixo fresco con marmelo e logo facemos un queixo semicurado con malta de cervexa. Interesante, non? De todo. O sea, que tedes o voso propio gando e elaborades queixos artesanais, polo que vexo. Temos alrededor dunhas máis ou menos 330 cabras, e eso, e dedicámonos un pouco a eso, o leite e facer queixo. Bueno, a vosa, decíasme que era como unha... Que tipo de empresa é? Unha cooperativa. Cantos socios? Somos 3 agora mesmo, é unha cooperativa moi pequeniña. E de onde xurdiu esta idea de asentarse aquí en Chantada e intentar, pois, poder vivir e desenvolver e contribuir ao rural? Bueno, non somos da zona de Pontareas, pero sí que é certo que ali é menos propenso a gandería e a encontrar unha nave o suficientemente grande como para acoller o número de gando que nos temos, o número de cabezas, e sí que é verdade que Chantada pois, é unha zona
de gandería, sobre todo centrada en vaca e porco, principalmente, pero sí que é unha zona onde nos permite comprar palla, comprar feno, ter unha nave asequible económicamente e que sexa das dimensións que nos precisamos, e máis ou menos esta zona recolle un pouco todas as condicións que nos queremos. Nos traemos un pouco ganadería e un pouco de hostelería, produtos de casa. Nos dedicámonos a produtos de limpieza e desinfección, basicamente. E aquí en Chanta... Un poquinho máis de variedade, pero bueno, basicamente é o noso, limpieza e desinfección. É unha empresa que levades, bueno, relativamente pouco tempo. Moi pouco, sí. Aquí no pueblo eu levo xa traballando con estes produtos varios anos, pero directamente eu como autónomo, bueno, pues levo pouquiño tempo, levo desde o mes de agosto, prácticamente. É moi importante estar na Feira do Viño presente dunha maneira ou doutra, non? Sí, a ver, eu creo que sí, porque por o menos daste un pouquiño a conocer, que a xente sepa onde estás, o que tes, a que te dedicas, e fomentar, bueno, pois un pouquiño a maioría dos nosos produtos, que son produtos basicamente 100% galegos, 100% ecolóxicos, moitos deles, e iso creo que sempre é fundamental.